Irán Holanda Sanxenxo. Esta é a ruta que, segundo cree a Policía Nacional, puido seguir a heroína interceptada na madrugada do 19 de outubro na área de servizo da autovía do Salnés. El sello que trae está escrito en persa, lo cual Irán, por ahí está la cosa, y traducido pone bien hecho. Entonces pensamos que viene de Irán la sustancia, pero después se almacena casi siempre en Holanda y desde ahí se empieza a distribuir al resto de países de Europa. Nesta operación bautizada como Babá, os axentes incautáronse de 30 kilos de heroína. A droga atopábase no interior dun camión nun habitáculo especialmente deseñado para agochala. Destacar que estaba en un habitáculo especialmente diseñado para eso. No estaba en una oquedad del vehículo, sino que estaba diseñado para ello. A policía apunta que non é a primeira vez que o vehículo de matrícula eslovena está en España, polo que sospeitan que puido participar noutros alixos. Estamos haciendo comprobaciones, sabemos que ese camión estuvo más veces en España, lo que nos lleva a pensar que no es la primera vez que está por aquí con ese mismo cometido, ¿vale? Que ya había transportado seguramente más sustancia estupefaciente. En canto a cal sería o destino, dende a Policía Nacional apuntan que Pontevedra é vía de entrada para a droga. Destacan tamén unha importante repunta no consumo de heroína. Aquí se va a quedar un 20%, otro 20% se irá a Madrid y el 60 o el 50 Portugal, que es un gran consumidor de esta sustancia. Aunque también defendemos, a pesar de que todavía no hay datos a lo mejor que repunten, que por donde pasa queda, y aquí se está empezando a notar ya más consumidores de heroína que ya no lo hacen vía jeringuilla, sino que se la fuman y parece que pues causa menos alarma social. E iso a pesares do elevado prezo que, segundo os axentes, se está a acadar no mercado a heroína. Actualmente podería roldar os 25.000 e 27.000 euros o kilo. Para vender heroína es muy buen momento, porque hay poca y está muy cara. Entonces estamos hablando de entre 25 y 27.000 euros el kilo, que es una cosa que no se veía habitualmente, porque generalmente era mucho más barata que la cocaína y siempre oscilaba entre los 19 y 20.000 euros. No marco deste operativo que continúa aberto, a policía detivo o condutor do camión de nacionalidade croata. Hoxe prestou declaración no xulgado número 2 de Cambados, que decidiu o seu ingreso en prisión provisional comunicada e sen fianza. Está investigado por un delito contra a saúde pública na modalidade de tráfico que causa grave dano á saúde.